Cerna Enxeñería e Asesoría Medioambiental é unha entidade que se creou en Lugo no ano 2002. Os servizos son fundamentalmente ao propietario e á industria forestal de primeira transformación. Unha parte dos nosos servizos se centra na certificación forestal. Concretamente, temos un grupo de xestión forestal, iniciouse no ano 2010, aínda que o que coñecemos agora é unha integración de distintos grupos que creamos no seu momento. Temos incluídos actualmente en torno a unhas 50.000 hectáreas de superficie forestal dentro do ámbito galego. Esta superficie de 50.000 hectáreas está integrada en 27.000 aproximadamente unidades de xestión forestal. Nos dá unha idea, evidentemente, da dimensión e pertence, máis ou menos, os xestores son en torno a uns 20.000, 20 e 21.000, de acordo? Isto, pues, evidentemente, nos dá unha visión do que temos e de unha das particularidades dos grupos de xestión forestal do noroeste de España. O sistema PEF é o sistema de certificación forestal máis implantado en España e en Europa, non? Evidentemente, ese é o noso ámbito claro de traballo e, por tanto, pues, nosotros era unha obligación claramente para nós, pois, implantar o sistema nos nosos certificados. É unha ferramenta evidentemente de mercado, pero non é solamente unha ferramenta de mercado, é unha imaxe, é un recoñecemento, de acordo, que nos permite demostrar que a xestión que se está facendo cumple con todos os requisitos que a día de hoxe están recoñecidos para considerar algo como sostible, unha xestión forestal sostible. É un selo sólido, xa digo, plenamente recoñecido e que de alguna maneira pues, nos facilita tamén ese recoñecemento e esa entrada en determinados mercados e con determinados clientes. O cliente recoñece claramente o sello PEF e o valora. Por tanto, estar amparado nese sentido che dá esa ventaxa. Por outra parte, os sistemas de certificación permiten tamén e buscan unha trazabilidade do produto, desde o monte, onde estamos agora mesmo, esta madeira en pé, hasta que chega ás fábricas e se fai a súa transformación. Nos garantizan que todos os pasos que se seguiron foron os correctos e que en toda esa madeira utilizada e todo ese produto madeirable ou forestal, de acordo, ten unha orixe sostible e ten un seguimento en todas as cadeas, en todas as fases desa transformación que se identifica plenamente coa sostenibilidade. Eu creo que o noso interés en PEF e en estar certificados PEF é claro, é evidente e é obrigado para unha entidade e para un grupo de certificación como que nós temos. As vantaxes para un propietario forestal empezan polo primeiro asunto e é ter certificado a súa propiedade. O ter certificada a súa propiedade lle permite acceder a unha ferramenta de mercado que normalmente permite posicionar os seus produtos en mellores condicións a nivel mercado e fundamentalmente a nivel precio ou a nivel priorización en determinados momentos críticos que poida haber e diversificar as saídas dese produto, facelo máis apetecible para o mercado. Por outra parte, integrarse nun grupo de certificación e, sobre todo, para o pequeno propietario galego, o que lle permite acceder a eses beneficios que de maneira individual sería prácticamente imposible. Estamos pensando que un pequeno propietario que poida ter 2,5 hectáreas en 5 ou 6 fincas, se necesitara financiar e acceder á certificación forestal dentro de un selo individual, a nivel económico sería completa e absolutamente inviable. Entonces, estas iniciativas colectivas de certificación, os grupos, o que lle permiten é acceder en igualdade de condicións, de acordo, á ventaxa da certificación. E, nese sentido, poder posicionar os seus produtos nas mesmas condicións que se estivera certificado individualmente, con uns costes moi contidos, de acordo, e asumibles para calquer produtor e propietario forestal. O que temos instaurado é un sistema que nos permite facer un seguimento e unha xestión da certificación e da xestión que se realiza nesas propiedades forestais dunha maneira sinxela, eficiente e eficaz. Senón, xa digo, sería
moi difícil levar un control e un seguimento correcto de todas estas propiedades. Esta plataforma que temos o que nos permite manter o contacto entre os nosos clientes, os propietarios forestais, outras entidades que participan da xestión, como pode ter empresas de servicios forestais, que son moi importantes para nós, e outro tipo de entidades, incluso as certificadoras, e que digamos que permiten ter esa coordinación e ese contacto continuado dunha maneira que consideramos óptima. Establece e dá publicidade aos protocolos e a forma de funcionamento do noso grupo, establece digamos todas as consideracións que o propietario forestal ten que ter en consideración a hora por estar incluído dentro do noso grupo de certificación, e xa digo, recolle os protocolos, rexistros, incluso unha forma de almacenar na nube toda a información que poden eles necesitar nun seguimento, nunha auditoría interna, externa, etcétera, permisos de corta, planes de xestión, etcétera, contratos de terceirización en canto a facer determinados servicios. E de alguma maneira é ese marco que nos permite levar unha xestión de todas esas propiedades que están incluídas no noso grupo, de acordo?